Pontevedra xa está preparada para acoller na xornada do sábado o Campeonato de España de Triatlón de longa distancia e o domingo de Triatlón Cross, unha cita na que participarán preto de 400 deportistas entre as dúas modalidades e que converterá a Boa Vila na capital do triatlón a nivel nacional. Pontevedra es, para nosotros como Federación Española, no voy a decir la ciudad más referente, pero evidentemente está entre nuestras ciudades de referencia en cuanto a lo que significa el compromiso y la implicación de una ciudad para el desarrollo de eventos deportivos al máximo nivel. Y cada proyecto que hemos abordado, lo hemos abordado conjuntamente con todas las instituciones y como es este año, como han sido los 10 años anteriores y como evidentemente será el año que viene con el Campeonato del Mundo Multideporte. Unha proba que servirá de exame en relación aos percorridos de cara ao Festival Multisport, que se celebrará o vindeiro ano en Pontevedra e no que se disputarán cinco mundiais. Yo creo que va a ser el mayor proyecto deportivo que tenga Pontevedra por seguro, y yo creo que en Galicia un evento a este nivel tardará a lo mejor años en volver a tener lugar de cualquier tipo de deporte, por la complejidad y la dimensión que conlleva. Y en esa ambición hemos querido que Pontevedra este año sea la sede del Campeonato de España de Triatlón de larga distancia, una prueba que nunca la hemos hecho en Pontevedra y que es posiblemente la más compleja por lo que conlleva en cuanto a duración de un evento, en cuanto a los cortes de carreteras, en cuanto a la logística de muchas operaciones que hay que hacer, pero creo que es necesario hacerlo porque al final eso nos permitirá llegar al año que viene en las mejores condiciones posibles. Dende a Federación Galega de Triatlón están encantados con que unha cidade galega poida acoller eventos desta importancia e características. Pois estamos encantados de que unha vez máis un evento deste calibre se celebre nesta cidade. Por que entendemos que é bo para os galegos? Porque precisamente todos os triatletas galegos que están aquí na súa casa teñen máis facilidade para competir. Entón, dende a Federación Galega queremos ter moitos eventos de carácter nacional e internacional en Galicia para que os nosos triatletas podan competir en maioría, sin necesidade de facer desplazamientos a distintos lugares. E dende o Concello teñen claro que é un evento que beneficiará á cidade e, como non, o seu comercio e hostalería, xa que a día de hoxe, pra fin de semana, xa está completos todos os hoteis da Boa Vila. Ese beneficio está claro, non? Tanto a nivel de visibilización de cidade, de coñecemento desta cidade, como tamén a nivel económico interno da propia cidade, non? Os eventos deportivos xa falamos moitas veces que xeneran un movimento económico e deportivo, non? Para Pontevedra e que resulta un plus, non? O sábado, o Campeonato de España de Triatlón de longa distancia comezará ás 9 da mañá. Os deportistas, 275 nesta modalidade, terán que realizar 3 quilómetros de natación, 116 de ciclismo e 30 de carreira a pé. Na xornada do domingo terá lugar o triatlón galego de cross. Aquí participarán 102 deportistas. Comezará ás 10 da mañá e realizarán 1000 metros de natación, 30 quilómetros de ciclismo e 8 de carreira a pé.